O Diario Oficial de Galicia publica hoxe a nova convocatoria para favorecer a remuda xeracional no agro e impulsar a súa modernización. Está dotada cun orzamento de 53 millóns de euros, dos cales 23 millóns irán destinados a apoiar a incorporación de mozos e mozas, mentres que os 30 millóns restantes serán para os plans de mellora asociados a estas incorporacións. Trátase da convocatoria máis ampla en orzamento dende o ano 2018. O seu obxectivo é favorecer a incorporación non só de novos solicitantes, sino tamén daquelas persoas que pediran a chega na anterior, correspondente ao ano 2025. Estas persoas non terán que presentar unha nova solicitude e os criterios, como poden ser os prazos dos investimentos ou a idade máxima permitida, contarán segundo a data de presentación do ano pasado, é dicir, garántense as mesmas condicións. Esta convocatoria ampla e conxunta responde á necesidade de dar resposta á alta demanda rexistrada na do ano 2025, con máis de 460 solicitudes entre ambas actuacións. A Consellería do Medio Rural deseñou un plan de remuda para o sector que, ademais destas partidas orzamentarias, inclúe outras iniciativas como o Banco de Explotacións, o Programa de Titorización e Asesoramento ou o apoio aos centros de formación específicos da rama agraria.